Este é o estado no que se atopa a reforma integral do antigo colexio do Cruceiro na parroquia San Xenxina de Vilalonga. Dos 5 edificios que había aquí, derrubaronse 4. O único que quedou en pé estáse a transformar no que será o novo centro dual de hostalería e restauración de Sanxenxo. A vista do avance dos traballos, a previsión é que este operativo na primavera de 2026. Recuperamos este edificio a través de unha rehabilitación moi importante, cunha inversión de cerca de 3 millóns de euros. Eso vai nos a permitir pois poder facer aquí o que levamos moito tempo luchando, que o pedían sempre desde os hosteleiros de Sanxenxo, que é un ciclo dual de hostelería. E agora acabamos de comprobar que estes casi 2.000 metros cuadrados que ten este edificio, que van a estar rematados, pois eu creo que na primavera do ano que ven, para que o curso 26-27 pois xa se poda facer desde estas instalacións. O novo centro virá a dar resposta á alta demanda de persoal cualificado que se precisa no sector hostaleiro de Sanxenxo do resto da comarca. Na visita ás instalacións, o conselleiro de Educación cualificou o proxecto de Redondo polo aproveitamento deste edificio, a colaboración entre as partes implicadas e pola formación de calidade que aquí se vai impartir. Estamos formando mozos e mozas, dándolle formación nunha actividade que pode parecer sencilla, pero se quer dar un bo servicio non o é, como é a hostelería. Para ter un servicio de calidade temos que ter profesionales de calidade ben formados, con competencias, destrezas, habilidades, capacidades, e iso é o que se pretende e é o que se fai a través da FP, e especialmente da FP Dual, onde a formación do alumno é o 50% aproximadamente entre as aulas e as empresas que colaboran en todo este proceso. Destacou tamén Román Rodríguez a fundamental implicación do sector privado. Esta colaboración que xurde entre o Concello, os empresarios e a Xunta de Galicia, pois posibilita facer este proxecto. Unha formación, por certo, que xa se está a impartir dende hai 3 anos noutras instalacións alugadas. Dende o sector celebran o acondicionamento deste antigo colexio para formar os profesionais do futuro. Isto era unha demanda que tiña o sector non podía estar noutro sitio que en Sanxenxo, aquí na comarca, porque bueno, somos o destino turístico máis importante do norte de España e tiñamos que ter unhas instalacións á altura do que merecemos e do que merece o sector e do que merecen os veciños. O orzamento para a rehabilitación deste edificio rolda os 3 millóns de euros procedentes de fondos Next Generation a través do Goberno Central.